A Casa Museo Ángel Castro é centro de interpretación da emigración galega. Edificio situado no concello de Láncara, foi o lugar elexido para celebrar en España o 98 natalicio de Fidel Castro, un acto no que se enxalzou a relación de Galicia e Cuba. A Deputación sumouse ca participación do vicepresidente Fren Castro e a deputada de Turismo Pilar García Porto. Ademais, asistiron a subdelegada do Goberno Isabel Rodríguez, o embaixador de Cuba Marcelino Medina e o presidente da Asociación Amistad Láncara-Cuba Antonio Sobrado, entre outros representantes. Logo de escoitar os himnos de Galicia e Cuba, o vicepresidente da Deputación, quen lembrou a súa avoa materna nacida en Cuba, dixo que nesta casa museo pode verse reflectida a través da familia Castro a historia de moitos galegos que emigraron á illa caribeña en busca dunha vida mellor. Durante o acto destacouse a figura de Fidel Castro, fillo dun deses emigrantes e que marcou a historia non só de Cuba, senón do mundo. Ademais, solicitouse a fin do bloqueo que dura máis de 60 anos. Pola súa banda, o embaixador Marcelino Medina dixo que era un privilexio asistir a este emotivo natalicio nun lugar tan especial que se escolleu polo seu significado, xa que simboliza os lazos familiares de amizade fraternais entre os povos galego e cubano. Tamén lembrou as visitas de Fidel hai 32 anos e de Raúl hai 19, que impactaron os dous irmáns ao coñecer a forma humilde na que viviu o seu pai antes de emigrar. O acto incluiu intercambios de agasallos e varias actuacións. ¡Arriba todos los cubanos! ¡Guantanamera! Guajira, Guantanamera, yo soy un hombre sincero. Un día antes desta celebración, a delegación cubana encabezada polo embaixador foi recibida no Pazo de San Marcos polo vicepresidente e a deputada de Turismo, unha recepción institucional que serviu para consolidar a cooperación entre a provincia e o país caribeño. No encontro, Pilar García Porto destacou os vínculos históricos de Lugo con Cuba e manifestou o interese en expandir estas relacións. Subliñou a importancia de aproveitar as raíces compartidas para fomentar novas vías de intercambio que impulsen o desenvolvemento conxunto.